Terceiro acto. Nun lugar agochado entre árbores antigas existe un bosque onde a maxia esperta pola noite. Din que na véspera do 17 de maio ábrese unha porta invisible. E só quen sabe escoitar pode descubrir o que está a piques de comezar. Esta noite vai pasar algo. Algo que só sucede moi poucas veces. A véspera do 17 de maio ábrese unha porta máxica Que une o bosque do Aquén e o bosque do Alén. pero só se abre cando a homenaxe é para unha muller. E este ano é o ano de Begoña Camaño. Se a porta se abre, Comezará o ritual. Segundo acto. No bosque do Aquén todo parece normal. Risas, xogos e historias compartidas. Pero ás veces as palabras gardan máis forza da que imaginamos. E sen sabelo, alguén está a piques de viaxar cara ao descoñecido. Podemos xogar xa? Aínda non. Primeiro, falemos do Día das Letras Galegas. Coñecedes a Begoña Camaño? O meu avó estudou con ela e emocionouse moito ao saber que lle dedicaban o día. Por qué? Porque aínda a bota de menos. de pequena xa facía teatro, non? Sí, pero cambiaba as historias. Non quería princesas aburridas. Quería ser aventureira. Exacto. E de maior, seguiu loitando, pero coas palabras. Sabedes que foi xornalista? Pero tamén escribiu libros. Poucos, pero moi importantes. Un chámase Circe o pracer do azul e outro Morgana en Esmelle. E as protagonistas son mulleres. Porque moitas veces non as deixaban ser heroínas. Escoitades? Que está pasando? Algo está a cambiar. Por aquí. Terceiro acto. Cando a porta se abre, o tempo cambia e a realidade transfórmase. No bosque do Alén, a maxia é real e os desexos poden tomar forma. Mais todo ritual precisa axuda e toda historia, alguén que crea nela. Mouchos, coruxas, sapos e bruxas, que a forza da noite aparezca e me escoite. Circe, Morgana, non prendades lume no bosque, é perigoso. Onde estamos? Son as mulleres dos libros de Begoña Camaño? Estades no bosque do Alén. E aquí todo é posible. Circe e Morgana van invocar a Begoña. Pero ela precisa da vosa axuda. A nosa axuda? Sí, Begoña debe atopar un cofre e vós seredes a luz que ilumina o seu camiño. Pedra do camiño, deixa de ser pedra e convértete en egua. Odisea, por sempre serás.
Pedra do camiño, deixa de ser pedra e convértete en negua, esmelle por sempre serás. Pedra do camiño, deixa de ser pedra e convértete en negua, aventura por sempre serás. Isto é alucinante. Mouchos, curuxas, sapos e bruxas, que a forza da noite aparezca e me escoite. Eu pido sen vergoña que invoques a Begoña. Cuarto acto. Chegou o momento. O pasado, o presente e o imaginario únense nun só instante. Un legado non é só o que se escribe, senón o que se deixa nos demais. E esta noite, unha voz será lembrada para sempre. Benvida, Begoña. Este lugar soñeino moitas veces. Agora é real, pero debes cumprir a tua misión. O cofre, se non o atopo, vagarei por sempre na escuridade. Cando o atopes, faremos a cerimonia. Queimaremos o seu contido e deixaremos o teu legado. Non queda moito tempo. Poderá conseguilo? Aquí o tempo corre doutro xeito. É o voso momento. Cantade. As voces galegas daranlle as forzas que necesita. Eu cantar cantei o domingo á tarde. Eu cantar cantei o domingo á tarde. Unha bela historia que cantaban as nosas aboas. Grazas ás cantareiras por manter viva a nosa lingua. Adiante, Begoña. Leo os meus libros, os escritos e máis os soñados. Leo palabras con forza para cambiar o mundo. E deixo un desexo. Que no mundo haxa respeto e igualdade para todas as persoas. O legado queda agardado. Que faría eu sen vos? Eu son a túa creación. É un orgullo coñecerte deste modo. A túa imaginación fixo de min unha muller forte. Grazas, Begoña. Amigas para sempre. Quinto acto. E así, a maxia desaparece, pero non se perde. Porque as historias verdadeiras non rematan nunca. Viaxan de voz en voz, de xeración en xeración. E agora tamén forman parte de vós. Rapazada, onde andabades? Vinde. Todo comezou con Rosalía de Castro e continúa con todas nós. Rosalía de Castro era unha muller guerreira. Se estivera aquí, seguro que lle gustaría o rock. Posiblemente vestiría punky. Eu quero ser valente. Eu quero ser guerreira. Pois eu tamén. Eu quero ser valente. E todos vós queredes ser valentes tamén? Pois sexámolo. Benvido 17 de maio. Benvida Begoña Caamaño. Feliz Día das Letras Galegas. Julia, no papel de Uxía.
Noelia facendo de nena. E Mateo no papel de neno. Sofía, que fai de Begoña. E máis Leire, como Morgana, acompañada de Sofía, a maga Circe, a increíble Julieta, que é o mago Merlín. Tamén está a grandísima Greta como Moncho. E finalmente, Leire como Maruxa.